A figueira de Pegastortos. Desde o camiño ves a figueira. É a figueira máis bonita, a figueira máis robusta. É a figueira cos mellores figos de toda a aldea, a figueira de Pelos Tortos. Pelos Tortos vixiaba a súa figueira pola mañá, vixiaba a súa figueira pola tarde e vixiaba pola noite. Escondido no seu horto, detrás do valado, cunha lanterna, un anteollo e unha escopeta que disparaba cartuchos de sal ao cu dos nenos que pasaban polo camiño. Pola mañá. Pelos Tortos, danos un figo da túa figueira, que imos á escola. E Pelos Tortos miraba co seu anteollo. Antes me leven dos álamos en pena que daban un figo na miña figueira. Pola tarde. Pelos Tortos, danos un figo da túa figueira, que non temos para a merenda. E Pelos Tortos apuntaba coa escopeta. Antes me leven dos álamos en pena que daban un figo na miña figueira. Pola noite. Pelos Tortos, danos un figo da túa figueira, que non temos para a cea. E Pelos Tortos enfocaba coa súa lanterna. Antes me leven dos álamos en pena que daban un figo na miña figueira. Un día, de tanto vixiar o seu anteollo pola mañá, pola tarde e pola noite, Pelos Tortos quedou dormido. Polo camiño pasaron os nenos. Subamos á figueira, dixo un neno. Subiu un neno e ñe, son unha rama. Subiu o neno máis gordo e ñe, fixo tanto ruido que Pelos Tortos despertou. E empezou a disparar cartuchos de sal. Pum, pum, pum. Ai, ai, que Pelos Tortos nos mata coa súa escopeta. Correre, correre, puñedo para mollo. Ría Pelos Tortos. Ja, ja, ja. Mira como corre con almas en pena. Os nenos corrían rañando o cu. Aquela noite, unha noite sen lúa, cando Pelos Tortos vixiaba desde o valado coa súa lanterna, o seu anteollo e a súa escopeta, tres fantasmas avanzaban polo camiño, abaneando ao vento a súa xaba branca, arrastrando unha cadea e cantando cunha voz que metía medo. Cando estábamos vivos, viñamos por figos. Agora que estamos mortos, vimos por Pelos Tortos. Ai, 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 que fixen a miña horta. As almas en pena, que nunca comemos os figos da túa figueira. Cando estábamos vivos, viñamos por figos. Agora que estamos mortos, vimos por Pelos Tortos. E Pelos Tortos. Ai, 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 que salto moi banal. As almas en pena, cando estábamos vivos, viñamos por figos. Agora que estamos mortos, vimos por Pelos Tortos. E Pelos Tortos, morto de medo, cun brinco, saltou o valado, saltou a escopeta e desapareceu polo carreiro. Entón, os tres fantasmas quitaron as sabas, deixaron as cadeas e, mortos de riso, comeron os figos da figueira. Ainda é parvo Pelos Tortos. Aronco para todo. E colorín colorado, este conto está rematado.